Buenas noches, bienvenidos a Debate. Casi al comenzar el curso político, ya estaba en marcha una investigación judicial sobre una gran obra pública que en teoría lleva a dar a Galicia proyección internacional. Falamos de la Ciudad de la Cultura, que será o debate de este primer programa de la temporada. Y de otra banda, o primer Consejo de la Xunta traía una primera importante remodelación o núcleo dirigente do Goberno de coalición, con cesamento a petición propia de Antón Losada, o segundo de vicepresidencia. Pues ven, esta noche está conosco, aquí en Hay Debate, o vicepresidente de la Xunta, Anxo Quintana. Buenas noches. Hola, buenas noches. Sobre ese asunto de Antón Losada, estos días circularon varias análisis muy diferentes entre sí sobre a causa o causas do seu cesamento. Por citar algunas, las más importantes, pues que sería un relevo normal, se ha previsto. Otra análisis que se fixo es que sería consecuencia de las crisis de gobierno, do gobierno de coalición, do bipartito, o ven que respondería a loitas internas do BNG. ¿Vosté de qué di? Pues lo que ya dije, como hay varias versiones, os animo a que se queden camiña, que a fin de cuentas fun eu quien tienen que firmar o cese. Es una dimisión, por lo tanto un cese a petición propia do interesado, por circunstancias persuais que a él ya atañen, que por lo tanto no tengo otra dimensión más que esa, no tiene nada que ver con ninguna otra cuestión relativas a supostas crisis de gobierno, ni ninguna otra cosa. Es lógico que la oposición pues intente, ante una situación así, hacer a su propia interpretación. Hay medios de comunicación que también se tienen apuntado a hacer especulaciones en el mismo ámbito, de la misma órbita. Ven, cada uno tiene derecho en una sociedad plural a decir lo que le parezca, y yo además tengo la obliga de escucharlos a todos con respeto. Pero la realidad es que un cambio normal, no un posto no que se hay un sustituto que está a trabajar con toda normalidad. Tendo en cuenta que a Antón Losada se le atribuía un poder específico sobre o líder do BNG, sobre o vicepresidente da Xunta, como colaborador estreito seu que era, ¿podría interpretarse o relevo como un cambio de estrategia ou unha liña política do BNG? Non, en absoluto. Repito que hai que marcarlo dentro do que xustamente o BNG, a súa trayectoria non a marca ni Antón Losada, nin siquiera eu mesmo, a pesar de ser o portavoz. A marca o BNG, a xentes do BNG, porque no BNG manda a xente, manda os seus militantes. Na Asamblea Nacional definiuse unha liña política moi clara, unha liña política que converte o nacionalismo galego nun proxecto político por e para o país. O nacionalismo galego é un proxecto político popular, para as maiorías sociais, un proxecto político transformador. É un proxecto político que quere, ademais, que Galiza ocupe o lugar que lle corresponde dentro do Estado español. Ese é o papel do nacionalismo, ese é a trayectoria do nacionalismo que sempre defendimos e que vamos a seguir defendendo, como podría ser de outro xeito. O asunto Antón Losada, de todos os xeitos, non foi o único lume informativo que houve este verán sen lumes, afortunadamente, por certo, atribuídos a súa xestión. ¿Consideras críticas ás galescolas ou o himno como meras serpes informativas de verán? Si concluimos en que poden ser serpes venenosas, sí, non? Porque algún veneno tiña, non? Xe de que haxa polémica ao redor do himno, non? Que é algo que en Galiza asume todo o mundo, independentemente por quen vote, non? Que haxa polémica porque eu nun acto, por certo, moi bonito, dedicado a homenaxear o gaiteiro de Soutelo, dixen que cumplíndose 100 anos da primeira interpretación do himno, que pensaba que sería bo que todos traballáramos para que todos coñecéramos o himno, e nomeadamente os nenos e as nenas do país, que son o futuro, que eu diga eso, que sirva para levantar polémica, efectivamente, cuestión de serpes, pero venenosas, non? Porque, francamente, eu creo que non dá para tanto, non? Non dá para tanto, non? Eu creo que o que hai é moito complexo, moita falta de autoestima por parte de alguna forza política e por parte de algún medio de comunicación. E eu, desde logo, penso que está fora de lugar. E, desde logo, creo que é un objetivo loável que todos nos sintamos orgullosos do que somos, entre outras cousas, porque sentíndonos orgullosos do que somos, de galegos e galegas, pois é o mellor xeito de interpretar o mundo e poder aprender das culturas dos demais.
Imos ver si lle parece unhas imaxes precisamente deste verán que provocaron comentarios críticos sobre a súa xestión. Que se sente cando as súas xuntanzas coa terceira idade son consideradas por algúns medios de comunicación como un dos hábitos, dos peores hábitos herdados da época de Manuel Fraga? Pues, francamente non acabo de entender, porque estou metido moito cos meus bailes nas tanzas da terceira idade. Eso é o que facía Fraga. Eu a Fraga non lle vin bailar unha peza na vida, non? Creo que ni siquiera sería capaz de facelo. Por lo tanto, me parece un pouco absurdo, non? Eu creo que esa crítica débese sobre todo a que hai algunha forza política e algún medio de comunicación que aspiran a ver o nacionalismo como unha cousa marginal, non? Para as élites. E o nacionalismo non é un proxecto político para ningunha élite. É un proxecto político popular, un proxecto político para as maiorías sociais. E, polo tanto, un proxecto político que está co pobo. E nos faríamos mal se só fixéramos para os maiores festas, non? Creo que non sería o normal. Pero cando estamos facendo un esforzo importantísimo para construir o sistema galego de benestar, cando estamos facendo unha rede pública de centros de día, residencias da terceira idade, cando estamos pondo en marcha e multiplicando servizos de atención a domicilio, eu creo que, a máis deso, é bo que os maiores se divirtan, non? E que, por tanto, teñan festas. E eu acudirei a elas ca mesma normalidade que o veño facendo ata agora, non? Acaban de incorporar...